E agora, para rematar, imos interpretar o himno das Pontes. Moitas gracias.
Bueno, vamos a interpretar entonces unha última obra, pero vámoslo facer un pouco ao revés. Levamos toda a semana traballando, levamos aquí unha hora sudando porque fai moita calor aquí arriba. Realmente os pícaros están facendo espléndido porque non se facendo con tanta calor. Levamos unha hora empuxando por vosotros para que pasedes ben. Ahora necesitamos que vosotros empuxades por nós, moi fácil. É para que nosotros o besamos bonito. Sacades os móviles coas lucecitas, acompañadenos con esta canción. Moitas gracias.